Ben, boa tarde a todos. Continuando coas actividades de Mariña Patrimonio que estamos organizando como videoconferencias, debido a que presenciais aínda non se poden facer demasiadas cousas, temos que agradecer neste caso que Xoán Carmona nos presente un tema que creo que é de bastante actualidade, como é un estudio sobre a industria na Mariña. Xoán Carmona é doutor en Economía pola Universidade de Santiago de Compostela, ampliou estudios na sección de Historia do Instituto Max Planck e é catedrático de Historia e Institucións Económicas na Universidade de Santiago de Compostela dende 1990. Director do Departamento de Historia e Institucións Económicas na mesma universidade e investiga sobre todo sobre historia marítima e industrial, historia empresarial e patrimonio industrial. É un gran coñecedor de Sargadelos. Eu, no propio Sargadelos, coñecino hai moito tempo, que participou en reunións sobre a industria da mariña, onde, por exemplo, para mí foi unha sorpresa, donde el defendía que unha das causas do atraso industrial de Galicia estaba na desaparición da industria téxtil rural. Ben, como creo que é sobradamente coñecido e todos podemos informarnos sobre a súa traxectoria, non me vou deter máis nela para non lle roubar máis tempo da conferencia. Solo insistir en que os comentarios que se poidan facer e que se escriban no Facebook da Mariña Patrimonio seránlle transmitidos ao final por se hai algunha pregunta que el poida responder para aclarar algunha cuestión que se poida presentar. E sen máis, cedolle a palabra xa para que el continúe. Boa tarde. Bueno, boa tarde, moitas grazas a Mariña Patrimonio, xa hai tempo que colaboro con eles, non é a primeira vez que falo por eles convidado, en fin, outras veces millor que agora, non? Porque foi de forma presencial, desta forma un tanto triste, non? Así de lonxe, non? Sin vernos en directo. Pero, bueno, agradezolle igual. E tamén, pois, que me deran esta ocasión de reflexionar un pouco sobre algunhas cousas nas que teño traballado hai algún tempo. Bueno, eu, por exemplo, para min a Mariña Lucense pois ten sido obxecto de estudio dende nada menos que 1983, en que leín a miña tese de doutoramento. Unha parte da tese era precisamente sobre a industria textil rural e en gran parte era sobre a Mariña Lucense, era sobre ese triángulo Ribadeo, Viveiro, Mondoñedo. E despois tive ocasión tamén de estudar algunhas cousas, pero nunca fixen unha reflexión sobre o longo prazo, sobre a industria no longo prazo na Mariña Lucense. E isto pois foi unha ocasión de poñerme a pensar e tratar de tirar un fío así de 200 anos de industria, o que en media hora pois permite moi poucas cousas, 3 ou 4 ideas que quizás logo pois podamos discutir. Son todo ideas provisionais e trataremos de endulzalo con algunhas fotos, a ver se isto funciona ben, se son eu quen, que son moi romo para estes asuntos. Bueno, antes de nada, dicir que xa non son director do Departamento de Historia e Institucións Económicas, porque o departamento desapareceu. Hubo unha reestructuración dos departamentos da Universidade de Santiago hai non moitos anos, hai 2-3 anos, e agora estou en Economía Aplicada e xa non son director, pero, bueno, esos son detalles que, desde logo, o meu amigo Campillo non tiña por que saber. Bueno, pois, vou empezar un pouco, o que vou facer unha visión a longo prazo, non vou falar tanto dos problemas actuais, ya que, bueno, si cadra ao final se pode, se alguén ten interés, falamos todos en igualdade de condicións, eu non teño ninguna superioridade intelectual nese tema, evidentemente, pero, bueno, en principio vai ser as grandes líneas xerais, e vou un pouco argumentar que nos últimos 200 anos, ou 250 anos, máis ben, a Mariña Lucense pasou dunha situación na que se atopaba a fronte do que era
da industria que existía en Galicia, que era en realidade, estaba diante, era unha época de liderazgo industrial, falaremos por eso dunha xeira de liderazgo industrial. A outra época que comezaría cando en 1875 cerra definitivamente os Sargadelos clásico, e ao mesmo tempo pois tamén cerran outras cousas, pasaríamos a unha época en que produces unha certa marxinalización industrial, né? Unha certa dentro de Galicia. E finalmente, unha terceira etapa na que comentaremos que nos intentos ou nos procesos para salir desa marxinalización, o último intento, e digamos os máis potentes intentos de industrialización posteriores ás décadas chamadas décadas do desarrollo, 1960 sobre todo, pois vai ser un modelo industrial completamente distinto, o sea que se vai romper ca tradición industrial da Mariña e vai ser un modelo de enclave, ¿no? Onde as forzas tractoras non son as forzas locais, sino forzas de fora, e que un pouco eso ten que ver precisamente ca problemática que vivimos nestes momentos do ano 2021. É un pouco en resumen o que vou tratar de comentar moi brevemente, ¿no? En realidade, hai pouco, ainda outro día, leín na prensa onde decíase que a Mariña pois, era a comarca máis industrial e máis rica da provincia de Lugo, ¿no? E isto relacionaban, ¿no? Tamén na noticia pois, ca existencia na Mariña de un sector pesqueiro e industrial relativamente potente, ¿no? E tamén en ese artículo se decía que isto pois, que vende moi atrás e entonces sempre se cita Sargadelos e tal, o Antonio Raimundo Báñez, o Marqués de Sargadelos, tal. Entón, imos empezar un pouco, imos tratar de ver esa evolución, é dicir, un pouco desa xeira de liderazgo industrial a esta época de industrialización de enclave. Bueno, ímolo ver a traveso dos principais momentos históricos da industrialización no mundo, en España e en Galicia, ¿no? A segunda mitade do século XVIII, 1750, 1800 aproximadamente, é a época da Revolución Industrial Inglesa, ¿no? É a época onde se empeza a sustituir o traballo manual por traballo mecánico, ¿no? En España eso chega un pouco máis tarde, 1840, 1860, a época da consolidación da industrialización en Cataluña. E en ese sentido, que pasa en Galicia? Bueno, pois Galicia ten elementos dese proceso e elementos que se resisten, que non van nesa línea, pero dentro de Galicia, precisamente, a Mariña Lucense ten un protagonismo doble, ¿no? Até tal punto que os principais escritores ilustrados de finais do século XVIII, como, por exemplo, Campomanes, ¿no? Ministro de Carlos III, opina que a nova industria moderna que está agromando en Inglaterra, que de momento en España non existe en ningún sitio, que donde vai a agromar vai ser en Galicia, porque é onde se dan as condicións. E non en Cataluña, donde as condicións son moi viciosas, opina Campomanes. Por qué? Bueno, pois porque el ve que en Galicia, pero en especial na Mariña Lucense, é un lugar en ese triángulo Ribadeo, Mondoñedo, Viveiro, que se extende un pouco cara a Ortigueira tamén. Aí concéntrase unha parte, o sea, Galicia é a principal productora de lenzos de liño para sábanas, para roupa interior, para toallas. Galicia é a principal productora e dentro de Galicia as zonas principais son a zona de Padrón e este triángulo da Mariña Lucense, ¿no? Pero ademais no sitio onde aparecen iniciativas para convertir ese traballo doméstico, son as familias campesiñas que nos tempos que deixa libre a agricultura, pois fían e tecen liño que despois venden a arrieros ou venden a comerciantes que veñen de Castela e de outros sitios e con isto suministran pois, todos os hospitales de Madrid, de Valladolid, de Zamora, todo as sábanas, as toallas, todas estas cousas veñen de Galicia e moi especialmente destas zonas que decía unha delas a Mariña Lucense, ¿no? E destes sitios de Galicia, precisamente na Mariña Lucense donde se dan máis iniciativas para convertir esta industria doméstica, rural,
en unha industria fabril, en unha industria máis moderna, non? É coñecido pois, como en Ribadeo se monta unha casa fábrica que será asociada ao nome de Cester, non? E como é o único sitio en realidade onde hai comerciantes que están empezando a traer o liño de Riga, a repartilo entre os campesiños, entre as familias campesiñas e despois a recollelo para vender eles, non? Isto que se chamaba o sistema de encargos, non? E estas liñas eran as que foron as que levaron, por exemplo, en Inglaterra ou en Escocia a Revolución Industrial. Aquí isto non foi así, pero quero salientar que a finais do 18 parecía, daba a sensación, despois se alguén lle interesa, comentamos no coloquio por que isto fracasou, non? En todo caso, pois eu teño explicado en un libro que está por aquí, que é un libro amarelo, xa bastante antigo, e este libro pois está dedicado a explicar por que ese fracaso da Revolución Industrial no sector textil en Galicia. Pero había un segundo motivo, non? Polo que tamén a Mariña Lucense estaba, digamos, en vanguardia, non? E era a siderurxia, era a existencia en Sargadelos desde principios da década de 1790 do que foi o primeiro alto forno privado, que non fora público, que non fora da Mariña ou do Exército, da historia de España. É dicir, non de Galicia, sino de toda a historia de España. O primeiro alto forno privado foi o de Sargadelos, de Antonio Raimundo Ibáñez, e unha historia que todos coñecedes, non? Pero esa é a singularidade, foi o primeiro en esa liña. E poucos anos máis tarde, a partir de 1803, 1804, tamén na propia empresa, a mesma empresa en Sargadelos, establecería a primeira fábrica de cerámica de certo nivel, digamos, destinada ao consumo popular, é dicir, a prezos relativamente asequibles para clases medias altas, pero, bueno, propiamente fabril, propiamente industrial tamén da historia de España. É dicir, que Sargadelos por partida doble está por partida doble na vanguardia da industria española a finais do século XVIII e está, además, vive en un entorno donde casi máis que en ningún sitio no mundo rural non só se traballa a agricultura, sino tamén as manufacturas, é dicir, se fabrican telas e todo eso rodeado dun entorno comercial moi importante, non? Ribadeo e Viveiro, sobre todo Ribadeo, son portos de importación de liño de Riga, de San Petersburgo, que ven vía Holanda en cantidades grandes e, polo tanto, son en ese momento os portos, o sea, se un toco de carril, son os portos máis internacionalizados de toda Galicia. Nun lugar moi secundario, nestes anos, aparecen tamén as primeiras fábricas de coiros, non? E as primeiras fábricas de salga, de sardiña, pero neste momento o máis rechamante é outro. A Mariña, polo tanto, a finais do século XVIII, a punta da industrialización de Galicia. E, ademais, faino dun xeito autónomo, é dicir, desde abaixo, son os de aquí os que emprenden, os de aquí, ou bueno, os de Asusto moi pertiño que se instalan aquí, pero son o mundo de Antonio Raimundo Ibáñez, o futuro marqués de Sargadelos, este mundo da Mariña Lucense, un chisquiño de ali, de Oscos, non? Pero Oscos está moi integrado na comarca de Ribadeo, porque é zona de ferrerías, non? E de ferrerías que os seus produtos salen moitas veces polo porto de Ribadeo. E el mesmo ten negocios en Ribadeo desde sempre, non? Entón, por lo tanto, este mundo dos de aquí o que se sitúa na punta da industrialización de Galicia. Mala cousa, porque este pulo vai se afogando ao largo do século XIX e cando no ano 1875 Sargadelos pecha, xa pechara a siderurxia no 73, no 75 pecha a cerámica, pecha Sargadelos, pero en ese momento xa non queda prácticamente nada tampouco da antigua industria textil rural, desta pequena industria doméstica. E ni Cester nin nada, o sea, aí non agromou ningunha fábrica textil. O sea, só hai unha da que falaremos dentro dun momento, pero que non ten moito que ver con aquel mundo dos lenzos de liño. Por lo tanto, 1875 marca o final dunha época. Hai un momento en que a Mariña é a punta de lanza da industrialización, pero desde principios xa, desde a época dos franceses,
empeza a decadencia e en 1875 é o punto final desta decadencia. Quedan cousas en 1875, quedan algunhas fábricas de salazón, salga, de peixe, quedan algunhas de coiro, pero queda moi poca cousa. E en esa situación de moi poca cousa, entramos no que podíamos decir que foi o equivalente en Galicia da Revolución Industrial Inglesa ou da Revolución Industrial Catalana dos anos 1840 a 1860. A industrialización de Galicia, decir revolución industrial quizás é exaxerar, pero bueno, podemos falar dunha revolución industrial en pequeno, prodúcese nos anos 1890, é o período que empeza nos 80 e dura até os primeiros anos do século XX. É o momento en que a industria chega do mar, é o momento en que se transforma a pesca, se transforma a conserva, e todo iso produce uns efectos externos de outras industrias que nacen para satisfacer as necesidades da pesca e da conserva. Son as metalográficas, as fábricas de envases, os aserradeiros, toda unha serie os asteleiros, os talleres mecánicos. Todo isto concéntrase nas Rías Baixas e moi especialmente na Ría de Vigo e exténdese moi pouco a outras zonas de Galicia. Pero un chisquiño sí que toca a Mariña Lucense. En paralelo, e en parte tamén relacionado un pouco máis tarde, sobre todo na década de 1920, pero sí vai existir tamén un pequeno pulo industrial, non equivalente ao de Vigo, pero vai ocorrer un pequeno pulo industrial na zona da Mariña Lucense. A Mariña incorpórase nunha medida pequena, pero que compre salientar. Non tivo un efecto tractor como nas Rías Baixas, pero sí que funciona algo. Bueno, a primeira cousa que pasa en eses momentos é que a industria da salazón, da salga de peixe, que xa existía de antes, non? Xa falamos na época anterior, a partir de 1880 e tantos, 90, medra de unha forma desaforada. O sea, de ser en especial a zona de Celeiro, e non só Celeiro, tamén o Vicedo, por exemplo, pero de ser zonas con unha pequena importancia da industria da salga en términos de Galicia, non? Moi por detrás de Vigo, o de Vilanova de Arousa, ou de Vilaxoán. É dicir, pasa a situarse por diante deles, porque en estes sitios, nas Rías Baixas, a salga transformouse na conserva, entón, agora céntranse na conserva e abandónase en certo sentido a salga. Entón, se Vigo fora de sempre o principal porto do que salía a sardiña salgada de Galicia, agora van pasar a ser os de Muros e os de Viveiro. Os portos líderes na extracción, cara a Cataluña, cara ao sureste español, as zonas mineiras de Murcia e Almería, tamén a Italia, tamén o Cantábrico en menor medida. O porto de Viveiro convírtese nun gran porto de exportación de sardiña. De aquí, máis adiante, xa empezan algunhas fábricas de conservas pequenas nos anos 1890, en Vicedo, en Ribadeo, pero sobre todo importante vai ser xa na década de 1920. Na década de 1920, que será cando en Celeiro se establezan tres importantes fábricas. Xa existían outras máis pequenas, pero as tres máis importantes serán as que se establezan procedentes de Vigo, non? Esta primeira que se ve na pantalla, non? De Alonso, Palacio de Oriente, e outras dúas que son esta de aquí, que tamén o pon por encima, Albo, e esta outra que Alonso. Perdón, esta é Alonso, esta Albo e esta é Rivas, non? Que son as tres procedentes de Vigo e que se instalan en Celeiro. A conserva, alrededor delas tamén se montan outras máis pequenas, e entón, tanto Celeiro como na zona de Lavandeiras, convírtese nun dos principais núcleos da industria conserveira de Galicia. Moi en relación ca conserva, tamén con outras cosas, pero moi en relación cas demandas da industria conserveira, que piden tablilla para empacar
as latas de conservas en caixas, en envases de madeira, desenvolvese tamén o sector dos aserradeiros, a industria da madeira, que tamén cobra unha certa importancia. E dos sectores máis tradicionais, pois mantense algo do coiro, son anos en que incluso prospera a industria do coiro, hai dúas en Mondoñedo, dúas en Alfoz, dúas en Viveiro, unha delas importante, na Xunqueira. A antigua cerámica de Sargadelos, que estaba morta, vive intentos de revitalización. Hai unha nova empresa que intenta revitalizar Sargadelos, se chama Cerámica de Sargadelos, é un fracaso, pero eso propicia que unha empresa catalana que está xa instalada en Asturias, que Cucurni e compañía, pois que se estableza moi pertiño, non? E que se suministre incluso da electricidade dunha pequena central que establece no propio Sargadelos, no propio lugar de Sargadelos. Tamén aproveitando lugares, aproveitando unha tradición, pero en realidad desde fora, chegan a Chavín, un lugar que a partir de aí vai a convertir en un pequeno núcleo industrial dunha certa importancia, uns fabricantes cataláns que se chaman Basols, bastante coñecidos dentro da industria catalana, e van establecer unha industria textil que escapan un pouco dunha Cataluña, isto nos anos 1850, donde está vendo un crecemento moi forte, donde os salarios están subindo, entón buscan un sitio donde os salarios estean máis baixos e, sobre todo, donde haxa cursos de agua abundantes e que permitan mover a maquinaria e se establecen en Chavín, ¿no? E os Basols serán o principio desa industria textil que despois continuará con unha xente de Coruña, os Durán, que collerán esa antigua fábrica xa a principios finais do século XIX e despois aí será onde se establecerá Barro Chavín, unha empresa da que falaremos despois un momento se temos tempo. Bueno, vemos que en todo caso hai algunhas iniciativas que son continuación das antiguas, pero que xa empezan a chegar empresas que son claramente de fora. Tanto Basols como Cucurni son empresas que chegan de fora, buscan explotar recursos de aquí, recursos hidráulicos, recursos minerais, non? Por exemplo, no caso de Cucurni, man de obra barata, como no caso tamén de Basols. Polo tanto, non é un impulso tan desde abaixo, tan desde aquí, sino un pouco xa que chega desde fora e esas cosas como veñen van, non? Pero en este caso van ter bastante pegada e van aguantar bastante tempo. E en todo caso, dous liderazgos interesantes, de novo, que se producen neste período. Estamos falando dun período moi largo, un período que vai desde o fin de Sargadelos de 1875 até os anos xa de 1960, non? Pero non pasan moitas cousas e son esas as que estamos facendo referencia. E a finais do século XIX e principios do XX, dous novos liderazgos. A Mariña é a primeira área onde se introduce a hidroelectricidade. É dicir, a primeira central hidroeléctrica de Galicia é a central de Viloalle, moi perto de Mondoñedo. No 1893 constitúyese a hidroeléctrica mindoniense, que en realidad tamén é unha xente que ven de fora, son xente do Bierzo que están na explotación das canteiras desas dónigas e que deciden montar a que será a primeira hidroeléctrica de Galicia. Non hai antes ningunha. Había algunhas pequenas fábricas de electricidade, a de Pontevedra, por exemplo, pero era de carácter térmico. A primeira hidroeléctrica, polo tanto, é esta de Viloalle. Aproveita as augas do río Tronceda, no lugar de Portobois, a fervenza. Non sei se están facendo alguna últimamente, creo que escoitei que a Diputación quería facer algo ali, non? Pero non sei se hai varios anos que non vou e non sei se efectivamente están facendo algo para rehabilitar ese patrimonio, que é un patrimonio bastante interesante. Estas fotos son de hai 4 ou 5 anos, e veredes como a maquinaria estaba perfectamente, en realidad estaba caída a cuberta, isto é unha visión de conxunto, pero cando un penetraba aquí nesta especie de selva, pois podía ver que estaba todo no seu sitio.
mesmo, por exemplo, alternadores de Siemens-Schucker, tendo en conta que esta empresa deixa de ser Siemens-Schucker e pasa a ser Siemens en 1906, de pensar que estas son as primitivas, son a primitiva maquinaria, os primitivos alternadores da empresa. Non sei que tal se ve isto. E unha segunda, que é un segundo liderazgo, un segundo aspecto no que volve a situarse diante a Mariña, é na fabricación de pezas de automóvil, en ese núcleo de Chavín que empeza cando Basol se instala nos anos 1850, a principios do século XX, establecese José Barro, que é unha persona tamén da zona, non? Quizás un poquito máis ao sur, que vai establecer vai tratar de fabricar chasis para unha empresa en aquel momento pois moi importante, que de Dion Button, despois fabricará pezas e vai ser pois unha das pioneiras en España da fabricación de componentes de automoción. Advírtese que as máis destas iniciativas son de xente de fora, pero, en todo caso, algunhas son de aquí, non? E advírtese, en todo caso, é de advertir que son industrias pouco intensivas en capital e si moi intensivas en man de obra, non? O sea, que son industrias, en certo sentido, que continúan as da etapa anterior, aquela etapa que considerábamos como de liderazgo industrial. A seguinte etapa na historia da industria en Galicia é a dos anos 1960, é a etapa que se asocia aos planes de desarrollo, os denominados planes de desarrollo, en Galicia a diversificación industrial, é dicir, o abandono da excesiva dependencia das industrias marítimas e o comenzo dunha diversificación industrial que vai cara dunha banda a industrias intensivas en electricidade, porque previamente dotouse Galicia dunha importante oferta eléctrica en base aos encoros, sobre todo do río Miño, porque os do río Sil envían a electricidade toda fora, e o nacemento pois, dunha empresa que é a empresa central, a empresa máis importante da Galicia do século XX, que foi Fenosa, sin dúbida de ningún tipo, e esa oferta vai conducir, se alguén interesa, lo comentamos como, ao desenvolvemento de certas industrias intensivas en electricidade. E aquí quizás teña interese facer unha observación que sexa útil para entender algunhas cosas da actualidade. E é que Fenosa empeza a poñer en marcha os principais encoros do río Miño antes de que o fagan empresas como Hidroeléctrica Ibérica ou Hidroeléctrica Española. Hai un momento, polo tanto, que é o momento en que acaban os apagóns nos anos da posguerra. Toda España sufre apagóns eléctricos e eses apagóns empezan a desaparecer primeiro en aquelas zonas que pode abastecer Fenosa, porque Fenosa adiántase as principais eléctricas de fora de Galicia. Entón, hai un período, que son os anos 50, onde, sobre todo na segunda mitad dos 50 e primeiros 60, onde Fenosa vende a Hidroeléctrica Ibérica e a Hidroeléctrica Española. Os apagóns en Madrid acaban gracias á electricidade que chega de Galicia. E hai anos, que son a segunda mitad dos 50, onde toda a prensa económica española afirma outra vez aquilo que se afirmaba a finais do século XVIII. O lugar de poñer industrias en España vai ser Galicia, porque é o único lugar onde hai un suministro eléctrico seguro, donde sabes que non te vas a quedar colgado, que unha fábrica que establezas ali non se vai quedar sin luz. E isto foi certo durante poucos anos, durante 4 ou 5, até que Hidroeléctrica Ibérica pon en marcha os saltos do río Douro, do río Duero, e outras tamén, Electra de Viesgo e outras, non? Pero mentras dura isto, Fenosa vende grandes cantidades de electricidade fora de Galicia. Pero é consciente de que isto se vai acabar, é dicir, de cando Hidroeléctrica Ibérica, Hidroeléctrica Española, Electra de Viesgo, todas estas, poñan en marcha os seus embalses, os seus encoros, non lle van querer esta electricidade. E como a electricidade non se come, algo vai haber que facer con ela. Entón, hai Pedro Barría de la Maza e o seu equipo marchan a París, falan con Pechiney,
unha das principais empresas internacionais, das multinacionais do aluminio e tamén de outras cousas, e planean a instalación no polígono da Grela, na Coruña, unha fábrica de aluminio e unha fábrica de grafitos eléctricos. Para que? Pois para que estas dúas industrias electrointensivas se traguen a electricidade que agora non van querer outras empresas. Estas industrias electrointensivas van formar parte do grupo de unha serie de acordos internos alleos ao sistema xeral de fixación de tarifas eléctricas e, polo tanto, van dispoñer dunha electricidade moi barata. Entón, polo tanto, esta é a orixen da fixación en Galicia das industrias electrointensivas. Dispoñer de electricidade a un precio que non é en absoluto o precio que se fixa para o mercado ou o precio que fixa a tarificación eléctrica xeral, porque son precios internos, non son precios de mercado. Unha situación que non se parece en nada á situación actual e, polo tanto, aquelas ventaxas son ventaxas que actualmente non existen. Bueno, pero é un pouco por falar desa orixen. Bueno, este impulso dos anos 60, digo que está un pouco guiado en Galicia, esa diversificación, por esa posibilidade de dispoñer dunha oferta abundante e, sobre todo, fiable de enerxía. Citroën, por exemplo, se instala en Vigo. Un dos motivos que o propio presidente de Citroën explica por os que se instala en Vigo, porque en Vigo non llevan quitar a luz en 1958, mentras que en Navarra, onde pensaba situarse en un principio, pois sí, pero podíamos falar de outras industrias tamén. Bueno, tamén, por exemplo, as industrias agroalimentarias tamén nacen nesta época, unha serie de industrias metalmecánicas, a propia automoción, non? Bueno, todos estos dos anos 60. Non sei que pasa aquí. Dos anos 60, non? Na Mariña Lucense hai que esperar un pouco máis e vai haber que esperar a principios dos 70 en que se vai plantexar desde fora, exclusivamente, un modelo industrial novo chegado de fora que se vai superpoñer a propia dinámica local e que se vai centrar en tres patas. A ver como explico para facelo rapidamente. Que vai ser a nuclear, a alúmina e a madeira. Por unha parte, unha parte será a central nuclear de Regodela, un proxecto que está en marcha xa en 1971-72, inda que non se faga público e non se chegue os acordos entre as empresas até o ano 1973, e esa central nuclear de Regodela debería suministrar electricidade a un proxecto de alúmina-aluminio, no que están tamén algunhas das empresas que participaron antes na empresa en Alugasa, na empresa de Coruña, que o proxecto tamén deses anos, faise público en 1973, e, por outra parte, un proxecto de Tafisa, primeiro en Zazouro, e que despois acabará convertido en un proxecto de celulosa, non? Este ciclo novo superponse a propia dinámica local. Hai unha dinámica local nos anos 60 e 70 que se centra na evolución do sector pesquero, que se consolidará nos 70 e nos 80, cas organizacións de produtores, ca consolidación de algunhas pescarías, como a da Pescada e a do Bonito, que sufre a desaparición das conserveiras, que mantén algún das carpinterías de Ribeira e que mantén algunhas das industrias derivadas do mundo da pesca que desenvolvense tamén xa un pouco máis tarde, como, por exemplo, Hidrofersa, que é unha empresa que a min gústame sempre citar, porque é unha empresa moi meritoria, por moitos motivos. Hai unha evolución da madeira tamén dentro desta dinámica interna. Van aparecendo empresas de aserrado de maior tamaño, Hermida, por exemplo, Villapol, ou van aparecendo as empresas de triturados, non? Por exemplo, a máis importante, aglomerado Secar, non? E hai unha evolución da cerámica. Cucurni aínda aguantará durante algúns anos, aguantará até principios, Cucurni xa en outra, como Gres Burela, non? Pero aguantará até 2010 aproximadamente, pero bueno, xa está en unha época difícil, pero en 1970 resucita Sargadelos, da man de Isaac Díaz Pardo e de outros industriais. Por lo tanto, hai un modelo autónomo, un modelo local,
de funcionamento, pero este modelo local queda un pouco tapado por ese gran modelo industrial que ten esas tres patas do nuclear, da alúmina e aluminio e a madeira. A madeira non sairá adiante nin o proxecto de Tafisa, nin o proxecto de celulosa de Fazouro, os dous eran de establecerse en Fazouro, non sairá a nuclear, pero que sí que terá isto será unha consecuencia. Unha, bueno, a formación de aluminio, eso sí, pero outra, orientar este eido da madeira, que era un eido forte e que tiña unha tradición no traballo no seu traballo, de aserradeiros na zona, pero vaise convertir en un monocultivo de unha única especie, prácticamente un monocultivo de eucalipto. Si mirades tanto desde os anos 90 até hoxe, os listados, por exemplo, en calquera listado de empresas relacionadas ca madeira, veredes que a maior parte das empresas son ou rematantes de madeira, ou compradores de madeira, ou transportistas de madeira. E que, sin embargo, o que foi propiamente a industria da madeira foi progresivamente desaparecendo. Recentemente, pois, temos os casos de Aglomerados Secar ou de Muebles Hermida, dúas industrias de gran tradición na zona, pois que tamén foron desaparecendo. E o que sí que vemos son moitos camións de madeira con destino, pois ben a Navia ou ben a Pontevedra. máis ben a Navia, creo, isto, correxídeme que sabedes máis que a min. Ca entrada da Unión Europea, que sería a última fase deste ciclo industrial, aparece, digamos, vai desaparecendo, como decíamos, a conserva en celeiro, desaparece tamén a cerámica, hai unha crise moi forte da madeira, e hai, digamos, dous aspectos positivos, non? Que son a entrada do sector do leite, con alguna empresa nova na área de Ribadeo, e, moi importante, a instalación de Vestas en Chavín, non? Que é un pouco ligado pois ao impulso da eólica dos primeiros anos, dos finais do século XX, sobre todo dos primeiros anos do XXI, non? Un impulso que quedará frenado, como sabedes, a partir do 2011. Pero, bueno, Vestas pudo ser máis tal, pero, bueno, sigue sendo unha industria importante na zona, pero unha industria, en certo sentido, pois tamén de enclave, menos que aluminio, pero tamén de enclave. Eu creo que xa levo falados 40 minutos, e o que caracteriza, e vou un pouco a concluir, o que caracteriza esta etapa da industrialización é un pouco o devalar do que a industria propia, non do mundo da pesca, pero este é o mundo máis extractivo, non? O devalar dos sectores máis tradicionais e a aparición dunha gran industria que é a aluminio, que un pouco, digamos, absorbe, tapa un pouco todo o demais e que mesmo desde o punto de vista da propia conflictividade social pois se convirte no protagonista da zona. Unha industria que en realidad explota pois unhas ventaxas que xa non existen, que existiron en un momento determinado, pero que xa non existen e que, ademais, para a empresa, non ten unha empresa multinacional, que non ten ningún inzo, excepto o da propia instalación, non? Entón, esa instalación en calquera momento pode desaparecer e este o temor, non? Que existe, xusto temor que existe en estes momentos, pois nos momentos en que as ventaxas das que dispón San Cibrao para unha industria deste estilo, pois en gran parte foron erosionándose nos últimos anos, non? Entón, hai, digamos, desde un punto de vista estamos en unha situación parecida a dos anos da reconversión dos 70 e primeira mitade dos 80, no caso da Mariña Lucense, non? Hai un problema social importante que, baixo calquera punto de vista, exixe defender os empregos e defender o mantenimento do nivel de vida da comarca, pero precisa unha política de reconversión e unha política decidida na que participen todas as administracións e eu diría na que se induza a participar a toda a man de empresas dese sector que existen en Galicia,
que son bastante importantes. Non hai que esquecer que hai empresas como, por exemplo, a tres importantes que existen na área de Padrón, que son empresas do sector do aluminio, dunha fase distinta, non? Pero que son consumidores dos produtos que se fabricaban, bueno, que se fabrican tanto na Coruña como en San Cibrao, non? E que tamén existen outras empresas que teñen en outras partes de España, pero que teñen certa ligazón polos propios empresarios a Galicia e tamén debían ser parte da solución, creo eu, non? Entón, estamos en unha situación, polo tanto, complicada e que eu creo que había que intentar reconvertir desde a propia Mariña Lucense, é dicir, contando e otorgando sobre todo apoio ás propias forzas locais. Non sei se me metín xa en un souto do que se un sale para entrar noutro, pero, bueno, moitas gracias. Esta é a miña interpretación dos 200 anos últimos, dos 250 anos da industria da Mariña Lucense, é dicir, de unha situación de liderazgo, unha situación pois bastante complicada neste momento, na que decía Antonio Gramsci, que pasou toda a súa vida no cárcere, que contra o pesimismo da conciencia, o optimismo da vontade. Moitas grazas. Hai unha pregunta de se se ve alguna relación entre a chegada da lúmina aluminio ou da celulosa, industrias de enclave e o paulatino deterioro do tecido industrial autóctono da comarca. Eu creo que algo, sí, eu creo que cando chega a lúmina aluminio aquí, era unha situación, a situación que existía era de crise de algunhas industrias tradicionais, como, por exemplo, a conserva e a madeira, non? Que estaban xa nunha situación difícil, unha situación en que outras cosas estaban empezando a tirar para diante e, por lo tanto, non era unha situación desesperada, pero non había unha situación de monocultivo, non? De casi monocultivo. E a industria da lúmina aluminio sí que instaurou unha situación de monocultivo. Unha situación na que, nun principio, eran forzas, digamos, de aquí, básicamente, o sea, aliadas con aliados tecnolóxicos do exterior, pero eran empresas, era Endasa, era empresa nacional del aluminio, bueno, pues que tiña unha participación importante, a Lugasa, tamén a planta coruñesa, non? Tamén que estaba máis participada por bancos españois, pois tamén tiña importancia. O que era a lúmina española, bueno, sabedes que había dúas, non? Eran a Lumespa e a Luesa, non? A Luesa era a que producía a lúmina e a Lumespa o aluminio, e que en aluminio español pois estaba tamén a súa vez Endasa e a Lugasa. Había unha participación importante. Sabedes que isto empeza efectivamente con unha empresa pois basicamente española, aínda con eses acordos tecnolóxicos co exterior, pero que cando empeza a funcionar hai unha crise moi importante que derruba os prezos no mercado internacional e entonces a empresa sitúase en unha situación moi difícil, pasa ao Instituto Nacional de Industria, posteriormente a SEPI, e isto era importante, porque unha industria, en certo sentido, estratégica como esta, que estivera controlada polo sector público, era unha garantía para a Mariña Lucense. O que pasa é que no 1997, a SEPI, bueno, a historia é moito máis complicada, pero no 1997, a SEPI, na época do goberno Aznar, encara unha política desesperada de privatizacións, moi ideolóxica, o sea, non unha política basada en motivos económicos, sino propiamente ideologicista, doctrinaria, de privatizar a toda costa unha serie de cousas, sendo ministro de Industria Josep Piqué e estando Aznar no poder, e busca vender Inespal, todo o sector do aluminio, a toda costa.
e como sexa. Entón, aparece Alcoa polo medio, que é unha das grandes multinacionais do sector, está disposta a comprar, e a venta se realiza con uns pactos moi pouco coñecidos, que nunca saíron á luz, en todo caso que incluían un prezo fortísimamente subvencionado até o ano 2013, e por eso até o ano 2013 pois non se presentan demasiados problemas, pero cando se acaba ese compromiso de subvención é cando empezan os problemas, ¿no? Entón, por lo tanto, eu creo que aí é fundamental, é importantísimo ese momento da privatización, que foi un momento extremamente desafortunado, extremamente desafortunado, e que os problemas veñen basicamente de aí. Porque, senón, é dicir, moitos dos problemas de reconversión poderían ter solucionado desde o punto de vista doméstico, digamos, non? Sin que estivera aí unha empresa que pon unhas condicións que quere rentabilizar uns activos que en realidade a ela non lle costaron prácticamente nada e que ademais parece que pouca intención de desfacer as desfeitas ambientais que foi creando, non? Non sei se hai alguén máis. Opinade, porque estos son temas opinables, son temas en realidade máis que académicos, temas de debate, non? Bueno, se é posible unha renacionalización. É moi difícil realmente na situación actual, é moi difícil porque o mundo político español son moi poucos os que estarían de acordo nunha renacionalización. Eu creo que sería bastante oportuno, aínda que tamén non se pode negar que hai que tería moitas dificultades, o sea, que non sería fácil da renacionalización, non iba a ser fácil. Non iba a ser fácil, por qué? Porque o problema é a quen se lle vende o produto. O problema, é dicir, hai que vender, podese vender alúmina ou podese vender alúmina xa, podese vender lingote, no? O tocho. Pero o segundo é máis fácil, o primeiro é máis complicado, non? Porque as empresas multinacionais que operan no sector son un oligopolio, é dicir, son poucas e controlan moito o mercado. Eu creo que a vía da nacionalización tería que ir por conseguir, por eso decía eu antes que había que implicar ao núcleo este de Padrón, ao núcleo de Clemente González, é dicir, aos principais consumidores de aluminio nas súas distintas fases en España, non? Entón, con esa colaboración, é dicir, acordos, pois que os acordos ao mellor de subvención, en vez de ser subvención de precios eléctricos, pois fose subvención ao produto final, non? Ou alguna cousa semellante, habría que estudialo. Pero necesitaríase, a nacionalización tería que ir en dúas patas, unha a propia nacionalización e outra a colaboración nun proxecto a longo prazo de todos os operadores do aluminio, ou dunha parte importante dos operadores do aluminio, polo menos dos de Galicia e unha parte dos españois. E poñer moito diñeiro, pero moito diñeiro que poñendo nestes últimos anos para subvencionar o precio eléctrico. Pois agradecemos incluso que te meteras nese souto, porque unha opinión túa é unha opinión moi válida para, por lo menos para participar no debate que se está dando últimamente co futuro e coa situación de Alcoa. Creemos que calquera opinión que sea unha opinión baseada na razón é unha opinión importante. E sin máis, eu creo que non hai máis preguntas. Agradecemosche moito a túa participación, a túa conferencia, e vámonos deixar aquí, entón. Pois veña, grazas a vos. Pois grazas, moitas grazas. Rematamos, veña. Vale.